Continúan as protestas no Centro de Saúde de Ribeira. Deceas de veciños concentráronse nas portas do edificio pedindo mellor cobertura médica para satisfacer as necesidades. Como cada xoves, a veciñanza de Ribeira volveu concentrarse no Centro de Saúde do municipio demandando mellor cobertura nas prazas de médicos. As plataformas veciñais aseguran que no lugar precisan de canto menos 4 facultativos máis para dar cobertura completa ás demandas dos pacientes. Neste momento, pois faltan sobre 4 ou 5 médicos. As listas son interminables. Ainda que din, bueno, esta semana falou o presidente Rueda que a sanidade que estaba moi ben, que a tempo máximo de espera era de 3 a 4 días, cando non é verdad, que son 3 semanas ou incluso un mes, que as listas de espera de especialistas e todo eso pois que era de 60 días, mentira, eu levo desde o ano 23 esperando por unha cita de trauma, que as listas de espera de operacións que eran tamén sobre 60 días, mentira, estánme dicindo aí que unha que se lle caducaron as pruebas a non sei quen están sin operar. Van xa varias semanas nas que os veciños se concentran no lugar, pero sen aparente solución. Ata o momento non recibiron ningunha comunicación da Consellería de Sanidade, polo que continuarán coas manifestacións de xeito indefinido. No, de momento aquí non se sabe nada, de nada. Non se sabe se van a poñer máis médicos, se non van a poñer, de momento non hai resposta ninguna. Non sei se irá outra vez á Consellería de Sanidade, a Santiago, se collerá firmas, se que se vai a facer. De momento estamos así un pouco no aire con estes días santos, estamos un pouquiño así que pase todos estes días santos, pois empezaremos a reunirnos e a ver se movemos un pouco máis isto, porque vemos que non hai contestación ninguna. Unha situación que farta aos profesionais cada vez con máis carga de traballo e aos veciños que ven como os seus médicos de cabeceira ofrecen uns servizos peores. Cada vez está máis fartos e máis cheos, porque chegares ao médico e non teres médico, teres que ir para urgencias, e urgencias que están saturadas, que teñen que estar todo o día esperando a que o consulten por unha enfermedade común que pode consultar o médico de familia. E isto é saturar máis a sanidade. E os médicos saturan, se non poden atender a máis.